O mexillón volveu a ser o protagonista especial esta fin de semana en Rianxo, coa celebración da 11ª edición da Festa do Mexillón, organizada pola Asociación Gastronómica e Cultural da Festa do Mexillón de Rianxo e o Club de Remo da localidade, en colaboración co Concello. Durante as xornadas do sábado e do domingo repartíronse preto dunhas 4.000 racións de mexillón, elaborado en diferentes receitas, entre as que se incluíron croquetas, a vinagreta en escabecho ou empanada, entre outras. Temos 7 variedades de produto para os comensales, un precio único de 5 euros por ración. Quero agradecer ao Club de Remo a implicación que fai para que isto saia adiante, sen a xente, pais, nais, a familia completa do Club de Remo, isto sería imposible, aínda con todo o apoio que poida ter das institucións ou do propio Concello. Entre outras autoridades, na inauguración oficial da festa tamén participou a conselleira do Mar, Rosa Quintana, quen destacou a alta capacidade produtiva do sector viticultor no municipio e por extensión en toda a comarca. É unha forma máis de acreditar a potencialidade que ten o noso mar, o importante que é o desenvolvemento económico da agricultura que temos aquí en Galicia, fomentar o consumo do mexillón, que máis que fomentar tamén unha vía de enriquecer a nosa saúde, porque non hai elemento ou alimento máis rico que o propio mexillón. Todo o produto foi, como non podía ser doutro xeito, da denominación de orixe protexida, garantindo a súa trazabilidade e asegurando así as súas boas condicións. Ademais da degustación, a festa contou tamén con diversas actuacións musicais, que se encargaron de animar a xente que se achegou a Rianxo a degustar este rico manxar das nosas rías. A cita gastronómica tiña ademais un fin claro, xa que todos os beneficios da festa foron a parar ao Club de Remo para o financiamento de toda a temporada.